Puide non selle poñer malas cousas o Deportivo B de non fallar sola un este penalti na primeira metade. Claro que tampouco estivo fino Iván Pérez con outra pena máxima na segunda parte. Moito máis atinado foi este disparo de Chirri a 6 minutos para o final. O extremeño colle o balón na banda dereita e envía un potente disparo que fai imposible a estirada de José Carlos. O Deportivo B leva 11 puntos dos últimos 15 posibles.